hoxe imos recordar a esta fermosísima muller. Sí, falamos da protagonista do Día das Letras Galegas 2026, Begoña Caamaño, xornalista e escritora. Esta muller que naceu en Vigo no 1964, no barrio do Calvario, e que adicaría toda a súa vida ao xornalismo e á literatura. Naceu nunha casa na que se ría moito. Ela decía, sí, esa tamén a miña, ela decía que tiven a sorte de nacer dun pai e dunha nai amantes e que se amaban. Buah! Menudo privilexio, Begoña, menudo privilexio. A súa nai líalle poesía nas noites. Gostáballe moitísimo Rubén Darío e a súa Margarita. A ela gustaballe ler obra de adultos. A súa irmá di que lía todas as obras que ningunha nena se lle ocorrería abrir ni siquiera ese libro. Era unha nena moi especial, moi creativa, cunha imaginación desbordante, unha transformadora extraordinaria do cotián. Calquera pequeno detalle convertío en especial. Unha realidade de calquer xeito era pasada por o seu tamiz para convertila nun soño. Sí, era unha soñadora. Non quería ser a moza do heroe, ela quería ser a heroína. Aí estaba xa a muller que quería lanzar a súa voz. Era moi sensible e percibía o que outros non vían. Sí, ía moito máis alá. Algo que non lle cadraba, pois poñía ela o seu granciño de area. Gostáballe moitísimo apoiar os máis débiles, amparar a quen precisaba axuda. Como podemos ver, aquí xa está tomando partido como activista e como escritora. Esa maneira de ver o sentido luminoso da vida, esa maneira que tiña ela de xogar na súa infancia xa con algo que ela inventaba, eses mundos que ela creaba, con un mundo teatral, decían as súas compañeiras de xogos, montando xa toda unha escea para darlle xeito a todo o que ela construía, é dicir, aquelo que era un xogo era algo moi serio para Begoña. Nada lle era indiferente. Había, decían dela, algo luminoso no xeito no que ela miraba o mundo xa dende cativa. Eso dio a súa irmá. Aquí vemos a esta muller, como digo, na que xa lle gustaba meterse na psicoloxía das personaxes, polo tanto, esa escritora, claro, por eso vai ter o premio Losada Diéguez e o premio da crítica narrativa desas dúas series, desas dúas obras que ela vai escribir e que van representar os seus fitos literarios. Circe e o Pracer do Azul, que non levaría premios, pero iba a ser moi ben acollida pola crítica. E despois ela íbase ver metida, bueno, nun problema de saúde, unha depresión, na que iba xa a escribir un pouco compulsivamente porque lle permitía evadirse e a vez ter esa medida terapéutica que ela necesitaba. Decía que a escrita permíteme ser máis creativa, non ter donos nin tempo que me apremie, non andar a contrarreloxo. Son xornalista de profesión e escritora de vocación. Esas dúas novelas que falábamos que lle funcionaron moi ben foi Circe e o Pracer do Azul e, ademais, tamén na que ela vía a esa muller, a Penélope, que lle resultaba un pouquiño aburrida e quixo transformala. A vez tamén iba a vivir, pois como decimos, un momento duro de depresión que colleu a baixa e empezou a escribir por necesidade de comunicarse. Morgana en Esmelle iba a levar o premio Losada Diéguez porque ia renovar a temática artúrica na que os seus personaxes femininos eran xa moi especiais. Iba a ser como unha especie de xogo con Álvaro Cunqueiro, posto que lle quería dar un novo ollar ao mundo de Morgana. A súa Morgana era moi diferente. Cando lle preguntaban como ves a lingua, ela decía que estaba preocupada, posto que a lingua, o galego, estábase perdendo. Creo que hai responsables. Non queren velo. Un idioma non pode morrer. É unha perda moi grande que un idioma
desapareza, posto que é patrimonio da humanidade. Temos un privilexio e preocúpame moito que se deixe morrer por min, polos demais e pola literatura. Esta muller que estudou as mulleres do pasado e do presente tamén traballaría na radio. Sí, en Radio Noroeste, na COPE, en Radio Popular e na Radio Galega. Informativos primeiro, nos que tamén aí coa súa liña reivindicativa facería uso do seu bo facer para evitar esa manipulación informativa na que se estaba vendo nos medios de comunicación. Que nos dirías hoxe, querida Begoña Caamaño? Que nos dirías hoxe? Como decía a súa irmán, sempre vía o que ia vir e por iso lle perdía moitas veces a opinión. Que nos dirías hoxe, nosa querida Begoña Caamaño? Bueno, despois empezou a dirixir programas culturais. Tamén escribiu música para o limiar de Rosalía Pequeniña, para Uxía, e o limiar do disco Canta o Cuco. Así que, como vemos, é unha muller moi completa. Os seus programas de cultura na radio foron Andando a Terra, que era un programa cultural no que viaxaba e despois falaba das curiosidades e da diversidade que había en todo o mundo, e Expreso de Medianoite, esa viaxe a través dun tren, ese tren da noite, no que nos levaría a cultura, entretemento e reflexión. Nós non temos límites, todo é parte de nós. Frase fermosa, Begoña, frase fermosa. Muller de acción, coa xusticia social sempre na voz. A nosa Begoñísima, que lle chamaban os amigos. Cando enferma gravemente, todos o apoian, todas apoian moitísimo a esta muller. Notase moitísimo o cariño que lle tiñan todos os seus compañeiros de profesión. Así que, resumindo, esta gran capacidade de análise, esta visión tan especial de Begoña, que nos volva a levar a ver con ollos de muller comprometida coa visión verdadeira da igualdade, sen ser máis os homes que as mulleres, senón esa igualdade na que o mundo sería moito máis fermoso. Di a súa irmá de ela, tiña o sortilexio, tiña a maxia de posicionarse no lugar correcto das cousas. Grazas por todo, Begoña Caamaño. E para ti cantaremos, e por ti, o himno ás letras galegas. Un bico a todos, amigos. Feliz día das nosas letras!